Yo creo que Esta reunión celebrada onte a tarde en Chantada era a primeira Asamblea Berta Cidadá do Círculo Podemos Chantada. Entre outras cousas, nela foron nomeados os tres voceiros provisionais e un xefe de prensa. Durante a Asamblea falamos coa portavocía dividida que nos achegou un pouco os temas tratados na reunión de onte. Unha Asamblea Primaria que está independente pendente do que ocorra na Asamblea Cidadá do día 15, que pretende sentar as bases da formación. Explicou Víctor os tres preborradores que se verteron polo equipo técnico de Podemos de Madrid, os principios organizativos, os éticos, eh, os principios políticos... Eh, facer un pequeno resumo de como vai ser o funcionamento de Podemos eh, a partir do día 15 de setembro eh, comeza o que a Asamblea Cidadá si se pode eh, vai durar dous meses en esa Asamblea si sí que se vai a decidir eh, todos os principios de Podemos as súas bases, as súas normativas, os seus estatutos a validación dos círculos Eh, por eso Víctor quiso facer, quixemos todos facer unha introdución do que vai a ser eh, darlle a xente a oportunidade de que lea eses preborradores, no caso de que non este de acordo, pois facer unhas enmendas eh, que o propio círculo avala os cidadáns de Chantada que queran facer unha enmenda deses preborradores e facelos chegar a, a Madrid. Destes documentos destacaron algúns aspectos fundamentais. Podemos non é un partido ao uso, senón que, como vistes, todo parte da Asamblea. Calquer tipo de decisión ten que vir dai. Non somos simplemente portavoces. O único que vimos decir é o que se decide na, na Asamblea. Non somos líderes que marcamos a tendencia por onde ten que ir o, partido. Non? A xente que estaba aí ahora mesmo que está facendo propostas, non ven a un partido cunha banderola así para animar e aplaudir simplemente, sino que ven para facer as súas propostas e que nós seamos voceiros das da, da súas enquedanzas, non? dos seus problemas. Apuntaron que teñen cabida distintas ideoloxías, pero con límites. Non todas, non? senón ideoloxías tipo extremista que non respeten os direitos humanos, que non respeten a democracia, que non respeten uh, as distintas razas, non? en definitiva os direitos humanos. Non? que trate, trata todo o mundo por igual. Todos somos personas, todos temos os mesmos dereitos, entonces as mesmas oportunidades, e iso é a base de Podemos, non? Armar unha filosofía, armar unha estrutura ao redor deses conceptos básicos, non? Despois, temas menores, pois, vamos deixando de lado. E procuramos buscar o que nos une as, co as conceptos básicos que temos neste país ahora mismo, que é o acabar coa corrupción, facer unha auténtica separación de poderes aquí en España, non? que o poder judicial sea independente do poder legislativo e do poder executivo, que non pasa desde logo aquí. E é unha base da de democracia desde fai mil anos aproximadamente. Non? Segundo salientaron os voceiros da Asamblea Chantadina, quedan por definir moitos parámetros no ideolóxico e político estas pequenas asambleas van ir aportando seus graus de área alrededor de todo o Estado para, para aportar esa, esa ideoloxía que tira Podemos, non esos conceptos básicos dos que falamos. Evidentemente, hai xente que timos opinións moi dispares aquí dentro, hai xente con unha tendencia máis hacia un lado, hacia outro, por eso Podemos non se quer definir exactamente como nin de esquerda nin de dereitas, porque mmm, hai moitas máis cousas que nos unen do que parece a moita xente. non E mesmo na, na asamblea hai xente máis tirando hacia dereitas, máis hacia a esquerda, pero temos mmm, o realmente importante, eso que nos impulsou a salir hacia adelante, a xente que non nos dedicábamos á política hasta ahora, a dar ese paso, é por eso, porque temos que cambiar isto de alguna maneira, porque chegamos a unha situación que é insoportable para moita xente. Segundo incide un xeito de canalizar esa idea sería precisamente no seu sistema organizativo e funcionamento asambleario. O fundamental en Podemos é eh, buscar a participación cidadá na política que sean os cidadáns os que deciden. Eh, eu, hai unha frase así si que eu define moito que agora mesmo os políticos falan e os cidadáns escoitan. Eu creo que podemos o que busca é o revés, que os cidadáns falen e que os políticos escoiten, que os políticos eh, sexan meros representantes do que os cidadáns decidan. Eh, creo que é pois a democracia desde abaixo. Eh, os cidadáns reúnense en asambleas como a de hoxe deciden e os políticos que ostentan os cargos pois son os que teñen que poñer eh, esas decisións dos cidadáns poñeras eh, pois vamos facelas Durante esta entrevista, os portavoces provisionais do Círculo Chantadino achegaron outras premisas que foron expostas na Asamblea de Onte. Cada persoa é un voto, eh, todo mundo ten dereito tanto a votar como a presentarse para que cargo. Eh, tamén eh moi importante, eso, bueno, o que dixo Rixi que non non se te pido carne a nadie, está aberto a todo o mundo. Eh, vamos, eh, que, que todas as decisións pasan por unha asamblea e eh, que en podemos non haber unha decisión eh unilateral de nadie, senón que todas as decisións máse votar pola asamblea. Os voceiros chantadinos quixeron ademais apuntar algunhas reflexións animar a xente a que veña ás asambleas, a que veña a expresar a súa opinión, non? Os discursos de taberna non levan ningures. temos que expresar a nosa opinión, donde temos que expresar aí aquí, é podemos non é máis que unha ferramenta para que todo o mundo que queira facer algo, que o veña propoñer aí e que leválo adiante non nos damos conta porque estamos no presente, pero que estamos vivindo un momento histórico, un momento que o día de mañá reflexarás en todas as enciclopedias, bueno, xa serán virtuais, pero eh non nos damos conta de que dende un 25, dende un 15M, deste un movimento dos indignados, que todo eso foi secocendo, fixo un caldo de cultivo e agora mesmo os cidadáns estamos indignados, eh, estamos brindannos unha ferramenta que se chama Podemos onde damos voz, onde é unha democracia real, de abaixo a arriba. Pendentes ainda do que poida ocorrer a curto e medio prazo, un grupo de veciños traballa en Chantada en reunións semanais e organizados en comisións. Son moitos os que están pendentes do que vai a correr de cara aos inminentes procesos electorais. <laughs>